A mocidade é unha das grandes apostas desta segunda edición de Vilagarcía, Cidade do Libro, que comeza o vindeiro luns. Ademais dunha xornada dedicada en exclusiva a este xénero, ao longo de todo o evento estará en marcha o Literatur. Trátase dunha xincana na que vai participar un milleiro de rapaces grazas á implicación dos diferentes colexios da cidade. A literatura é unha actividade dirixida aos centros educativos da vila, aos nenos e nenas dos centros educativos da nosa vila, que virán acompañados dos seus profesores para facer unha xincana literaria onde estes nenos e nenas desfrutarán dunha pequena aventura que conxuga o carácter lúdico co didáctico e que pretende prender esa chama, ese interese polo mundo da literatura e polo mundo dos contos. Porque ese é precisamente o obxectivo desta iniciativa, enganchar a rapazada ao hábito de ler. Vilagarcía, Cidade do Libro, ten como eixo fundamental precisamente ese achegamento aos máis cativos. Pensamos que poder sementar entre os cativos este amor pola literatura, que o vexan como algo divertido, é un hábito que poderán continuar ao longo de toda a vida. A edición deste ano da Cidade de Libro contará tamén con xornadas dedicadas á poesía, á xestión das emocións ou á novela negra. Tamén unha homenaxe a Domingo Villar, recentemente falecido, que estará presente ao longo de todo o programa. Do martes ao sábado, os días en os que hai as conversas ao solpor, xusto antes de comenzar esas conversas, haberá algún vilagarcián ou algún colaborador noso que versará ou falará sobre un dos seus libros, non? Collerá un texto e se interpretará as palabras de Domingo Villar. Por certo, a promoción da Cidade de Libro continúa en marcha. O alcalde Vilagarcián presentará mañá, cando o seu homólogo compostelán, os detalles da programación na Biblioteca Pública Ángel Casal da capital galega. A finalidade é atraer o público daquela cidade ao evento.